O Pleno de Ribeira aprobou por unanimidade a proposición do BNG para mellorar a atención primaria en Ribeira. O Goberno local sinalou o centro de Palmeira como unha prioridade desde sempre. No día de onte tivo lugar a sesión plenaria ordinaria en Ribeira, correspondente ao mes de xullo. Na orde do día estaba marcado con especial interese a proposición presentada polo BNG na que reclamaban unha mellora da atención primaria en Ribeira. Luis Pérez Barral sinalou a importancia de mellorar o servicio público para os veciños de Palmeira. Lles pertence un servicio público de calidade e con atención presencial digna. Os puntos que poño aquí, non podo ler máis da proposición porque se me acaba o tempo, pero sí me gustaría ler os puntos que poño aquí, que instar a cubrir as prazas vacantes e as baixas do personal sanitario, nomeadamente as de Medicina de Familia, Pediatría e Enfermería dos centros de saúde de Ribeira e de Palmeira, repoñendo, polo tanto, a totalidade do número de prazas asignadas na actualidade a estes centros. É que o Concello inste a Xunta de Galiza a levar a cabo as institucións de calquera membro sanitario non sanitario do cadro de persoal dos mencionados nos centros que se produzan. É dicir, non estamos pedindo máis profesionais médicos, estamos pedindo que os que están estipulados pola normativa que lle corresponden aos centros de saúde de Ribeira, de Palmeira, neste caso, que se lle sustitúan as baixas e as vacantes. Estamos pedindo iso. Eu só lle pido que apoien esta proposición, pero que tamén se poñan a carón dos veciños para defendelos de algo que é unha injustiza. Así mesmo, desde Suma Ribeira aproveitaron para demandar unhas condicións dignas para os traballadores. É que se debe instar a Consellería a respetar as necesidades de que as profesionais, a necesidade de que as profesionais desenvolvan os seus traballos en condicións dignas e mínimamente apetecibles. Eliminando os contratos temporais injustificados e a inseguridade no mantemento do traballo das traballadoras. Por certo, se veñen desenvolvendo os contratos tamén de atención primaria, non exclusivamente, desde o punto de vista dos dereitos das traballadoras e dos traballadores, das médicos e dos médicos, como antes pasaba, como as traballadoras e traballadores de asistencia no fogar, son as condicións das máis restrictivas de todo o Estado español. Tania Redondo, desde o PBBI, aludiu ao médico en Palmeira que era itinerante e, segundo ela, non cumpría cun horario fixo. Eu recalquínlle que en Palmeira non había médico, que acababa de chegar un usuario e mandábano ir para Ribeira. Díxome que o médico estaba en Ribeira e díxenlle que moita xente non ten os medios para desplazarse a Ribeira. El contestoume que estaba traballando arreo para solucionar o problema. Como sempre, minteume. O médico acudiu 2 días, por horas. O primeiro día veu 3 horas e o segundo día veu 2. Polo tanto, de 5 días que ten a semana, faltou 3. O alcalde de Ribeira respondeu e sentenciou que fan todo o posible dentro das súas capacidades para que, polo menos en Palmeira, haxa un médico. Outro tipo de cuestións mando a meu partido e mando aos meus concellales. Ora, a mí me piden todos estes veciños, alcalde, queremos estar contigo. Ali estarei, eu non teño problemas, e menos desto, porque dedico moitas horas a iso que aquí se dixo, e que ven 2 horas e tal, en que en outros sitios non veñen nin 2 horas. É que igual en Taragoña un non sei donde pecharon, en Palmeira en estos momentos é unha prioridade para os Sergas, é porque o alcalde se está matando día a día en que a ver se conseguiste alguén. Claro que como non hai médicos, consiguen un de que ven de urgencias, outro que ven de non sei que, hasta, como dixen, que pudera ter unha solución máis ou menos estable a partir do mes de setembro e unha xa estable unha vez que ese señor se pudera dar de alta. Mentras tanto, voume a matar para que día a día poda ir alguén, nas circunstancias que sean, porque é a única forma que me din que poden facelo. Polo tanto, o alcalde hoxe mesmo estuvo falando co director de atención primaria. Así mesmo, María San Pedro destacou o traballo e as conversacións que manteñen de forma diaria coas administracións con competencias. Señora Redondo, que a señorita San Pedro si foi a esa segunda xuntanza de Palmeira, pero si para vosted era tan prioritario, vosted ese día estaba no mismo sitio no que estaba a señorita San Pedro. En cambio, vosted decidiu quedar nas festas de Boiro, a señorita San Pedro decidiu ir a Palmeira, vale? Polo tanto, aquí cada un mostra tamén as súas prioridades. Eu lle digo que para nós era importante estar aí ese día, quixemos estar aí ese día, e nós vamos a estar sempre donde os veciños nos pidan que estemos. Polo tanto, eu creo que desde que o alcalde tivo coñecemento dese problema, se puxo a cabeza, se puxo a intentar buscar solucións,
porque, a verdad, eu reitero, ao contacto co responsables da área sanitaria, da atención primaria, da xerencia, co conselleiro, son absolutamente constantes e diarias, pero é un problema que xa non lo din, non é un problema que teña unha fácil solución, porque a solución é complicada. Polo tanto, nós vamos a seguir insistindo, vamos a seguir traballando para que isto se poda restablecer en canto poidamos, non cando nos queiramos, porque efectivamente, insisto, non está na nosa man, pero se nós temos que instar a consellería, se temos que instar ao conselleiro, se temos que volver a ir a Santiago, se temos que facer o que faga falta, nós vamos a estar aí ao lado de quen nos necesita, que son os nosos veciños. Por parte do PSOE apuntaron á Xunta como a responsable de solucionar este problema. Consideramos que el problema de los médicos, independientemente de que sí que es cierto que debería haber más MIRES, debe ser algo que solucione quien tiene la capacidad en exclusiva de hacerlo, que es la Consellería de Sanidad de la Xunta de Galicia. No es una idea que se nos venga a nosotros a la cabeza porque sí. En un correo que nos envió la plataforma Barbanza en defensa de la sanidad pública, que está constituida por especialistas y por profesionales sanitarios, nos dice que la sanidad pública galega está en riesgo real de colapso. Finalmente, a proposición foi aprobada por unanimidade e desde o goberno local seguirán facendo todo o posible para continuar paliando a precaria situación da atención primaria en Ribeira.